Dentro que? Moi boas tardes desde aquí de San Andrao, no municipio de Lorenzá. Luz o sol, que esta é unha tarde maravillosa. Está xogando aquí a segunda xornada da billarda. E van aquí a primeira carreira que se vai, a segunda carreira que se vai disputar entre Iván e Marcos. Carreira de xornada. Carreira de xornada. Comenta. O representante de Santiago, da LNBA. Brigada de Compostela. Aquí estamos, a primeira vez que estamos aquí. Primeira xornada da Brigada de Compostela en San Sadrao. Vamos aí. A ver, que empece xa. Vamos a ver, vete que anda a min. Ven para aquí. Bueno, Venga. hai unha dificultade. A ver, Marcos, venga, tiki-taka. O sol en contra. Xente preparada con gorra xa. Contra o sol. Vemos. Fallou Marcos. Sí, Esto está emocionante, está emocionante. Toca ya Iván, a ver. A ver, Iván, a ver. Volveu a fallar, hai moito nervio nesta xente. Foi un strike dentro da regla. Vai Marcos, a ver Marcos. Oi, vai a zapatazo, está en forma o chaval este, está moito en forma. A ver, vamos aló. Oi, parece que se picou un cu outro. Esto tiki-taka, isto é moi emocionante. Vamos seguir aquí porque os palanqueadores estes están moi en forma, Vamos a ver. Vai Marcos agora, a ver que pasa. A ver, tú que dices? Vai totalmente decidido, Ten a mirada na portería. Aí coloca así. Ya. Oi, casi, mandoulo por fora, Casi, demasiado. Faltou o tiki-taka, a ver. Vai agora Iván a ver que fai. Moi buena. Buenísimo. Moi buena. Pode empatar Marcos, a ver como lle sale. Toda a presión. A ver, está como un penalti, igualito. Tiki-taka. A ver. Moi bien, vamos empate aí, conseguido. Bueno, desde aquí dos estudios centrales. A ver, vamos a falar aquí con os campeóns en primer lugar, a ver. Vamos a ver. Que vos pareceu esta carreira? Foi emocionante ou non foi? Foi emocionante e nervioso de todo. Moita tensión aí. Acumulada. E tú que dices, Marcos? Empezamos aí un pouco floxos, pero bueno, ao final viuse que había nivel na carreira. E bueno, un punto por cada un. Pero había algo de nerviosismo en vosotros, Sí, intentas algo sofocado. Claro, era a presión, a carreira da xornada é impresionante, entendes? Hai que ganala como seña, claro, entonces... Bueno, ahora queda vir a Compostela, aí na Aquí Quintana, os estudios centrales de Telebanal devolvemos a conexión. Juan Pico informou. Aplausos aí para a carreira, Bestia.